cando se presenta un documento en el deberían de estar refletidas as prioridades, os grandes obxectivos de actuación para o ano no que se pretende executar ese orzamento, e aí deberían de vir recollidas as prioridades que, a xuízo do goberno, deberían ser merecentes de unha actuación preferente. Claro, podemos entender que en época de dificultades económicas, de crise profunda, pois que houbera que facer adecuacións, pero en ningún momento aparecen aquí refletidos cales son esas prioridades na acción de goberno. Non aparecen, non se ve, queda todo diluído. Inténtase salpicar as diversas actuacións para intentar decir que se actúa en diversos puntos, pero ninguna delas unha actuación relevante, unha actuación que digamos, marcara esas prioridades ou esa acción de goberno capaz de actuar de maneira importante para contribuir a sair da crise o antes posible. Digo isto porque se analizan os distintos investimentos e agás se quita o tema de reforzo de firmes, porque eso non se pode considerar un investimento, senón máis ben un mantenimento, e é verdade que a comarcal 552 merecía desde fai un tempo unha actuación profunda, e ben está que se determine que se actúe en distintos concellos polos que transcurre esta vía comarcal, e se quita o acondicionamento da estrada 433 entre Laxe e Ponte do Porto con 2.340.000 euros, o investimento máis grande do que estamos a falar, prácticamente é un campo de fútbol en Garaxe.